Pois saudamos xa nos nosos estudos ao concelleiro Iván Puentes, que leva Parques e Xardíns. Que tal, bo mediodía? Que tal, bo día? Bueno, hoxe imos a falar dun novo proxecto para a contorna, a zona verde da Rúa Serra, que é o que se vai a facer aquí. Bueno, pois o que se vai facer é cumplir unha demanda bella, histórica, casi diría eu, dos veciños e veciñas da Rúa Serra, que, bueno, pois que desde hai moito tempo nos pedían manter en boas condicións e axardinar esa zona verde que hai entre a Avenida de Bos Aires, a Praza e a Rúa Serra, non, dentro do polígono de vivendas públicas que temos ali. Tiña unha dificultade isto desde hai moito tempo, porque esas vivendas foron feitas no seu momento polo Ministerio da Vivenda e realmente, bueno, pues cando se transfiren as competencias á Xunta de Galicia, a zona verde nunca se transferiu ao Concello, seguiu sendo propiedade unha parte das comunidades de propietarios, pero fundamentalmente propiedade da Xunta de Galicia. Hai un ano aproximadamente, tivemos unha xuntanza coa Consellería de Vivenda da Xunta para estudar a vontade de poder cederlle ao Concello ese espacio como paso previo a poder actuar nel. A colaboración da Xunta de Galicia foi total neste sentido e pasounos ao Concello unha proposta de acordo de cesión deses terreos ao Concello de Pontevedra. É unha proposta de acordo que está, pues, neste momento en fase de estudio por parte da Concellería de Patrimonio, que ten que aceptar esta cesión e da propia asesoría xurídica do Concello, pero en paralelo, desde a Concellería de Desenvolvemento Sostible, que seremos os que nos teremos que encargar dese espacio unha vez que estea recibido por parte do Concello, estivemos xa elaborando o proxecto de axardinamento que vimos de rematar agora e que lle presentaremos aos veciños nestes días. Que se pretende facer aquí? Que se pretende recuperar? Bueno, pois primeiro facer unha mellora estética e de usos moi importante de todo este espacio que está moi degradado, non? E concretamente o que imos facer, se un fai memoria, sabemos que a parcela ten unha fórmula de triángulo inicialmente desde a Praza de Abastos, que se vai estreitando entre os dous edificios e finalmente ábrese unha nova zona verde que xa da Avenida de Bos Aires, que sae a rotonda da Ponte de Santiago, non? Entón o que imos facer, seguimos camiñando da Praza de Abastos a esa rotonda da Ponte de Santiago, vai haber un primeiro espacio que é unha zona de estar, unha zona de lecer, fundamentalmente formada por bancos de obra e por árbores, na que, bueno, pues vai permitir estar con relax, cómodamente sentado e pasar ali un tempo de ocio. Despois haberá no medio dos edificios unha segunda zona destinada ao ocio infantil, cun parque infantil, pero un parque singular tamén no que é o conxunto da cidade, porque vai ser un parque de deseño e un parque pensado para os máis pequechos, non? A continuación, para rematar ese espacio entre os dous edificios, haberá unha nova zona de estar, pero neste caso unha zona libre, unha zona de xogo libre, para que, bueno, pues para que cada quen poda facer ali o que estime conveniente, incluso tamén para que se podan facer pequenos actos ou pequenas reunións veciñais, un pequeno espacio de convivencia. E finalmente, a zona verde, xa que queda libre do edificio máis pegado á Avenida de Bos Aires, que dá a esa rotonda da Ponte de Santiago, vaise a xardinar unha das entradas á cidade, unha das portas da cidade cando un ven pola Ponte de Santiago, por tanto vaise a xardinar con planta vivaz, dando un tratamento de xardín que mellorará e que completará notablemente ese espacio. A Rúa Serra é un escenario da Feira do Mel, da Feira Franca, de moitas actividades máis. Isto vai a quedar contemplado tamén nesa redistribución do espazo? Sí, bueno, na rúa o que se vai facer, o que vai permitir ou facilitar desde ese punto de vista este espacio é que, ademais de ser zona de lecer, zona de estar, vaise contemplar tamén como un espacio de itinerario peatonal, de conexión peatonal entre a Ponte de Santiago e a Rúa Serra, non? E, bueno, pois facilitará, digamos, o acceso desde a Ponte de Santiago e do aparcadoiro disuasorio, incluso, que temos ao outro lado do pabillón, cara a esa Rúa Serra, cara a Praza de Abastos e cara ás diferentes actividades que ali se organizan. E se falamos de calendario? Bueno, pois o calendario, efectivamente, nos na parte que corresponde ao proxecto está prácticamente rematado e agora quedará o tempo que leve poder resolver o trámite da aceptación desa cesión dos terreos por parte da Concellería de Patrimonio. En todo caso, non debería ser un trámite demasiado longo, o custo da obra tampouco é especialmente elevado, vai estar no entorno dos 100.000 euros,
vehículos e sería perfectamente asumible, como se vai facer con recursos propios do Concello, xa de cara ao novo orzamento que teña que aprobar a Corporación Municipal que saia das eleccións do 28 de maio. Señor Puentes, antes de deixalo marchar, queríalle preguntar polos sucesos destas últimas horas con coches queimados no entorno dos terreos de Tafisa, algúns abandonados, outros non, bueno, queda aí por delimitalo, pero é un tema recurrente o que pasa cos coches abandonados en todos os concellos, en todas as cidades. Aquí en Pontevedra hai algo encima da mesa para poder facer? Que ferramentas teñen? Bueno, con respecto aos coches que arderon na tarde de onte nas inmediacións de Tafisa, aí está a Concellería de Seguridade e está a Policía Local e os bombeiros facendo as súas averiguacións. Parece, apunta todo a que non eran coches abandonados, eran coches que por algunha circunstancia prendeu lume un deles, que se contaxiou, pois se propagou ao coche que tiña ao lado, non? Por tanto, aparentemente non tenía nada que ver co problema dos coches abandonados. Sí é certo que nesa zona de Tafisa hai desde hai anos un problema de abandono, e quizáis o principal punto de abandono de vehículos na cidade. Ali nos últimos 2 anos eu creo que retiramos perto dunha veintena de vehículos por parte do Concello. Agora hai algún outro que apareceu ali, como hai algún outro nalgún outro punto da cidade. Con todos eles estamos facendo os trámites oportunos, complexos e longos habitualmente, estamos falando de 4, 5, 6 meses, para poder declaralos como residuos sólidos urbanos, dalos de baixa en tráfico e finalmente podelos retirar da rúa. Falta unha cuestión administrativa que temos agora mesmo pendente, que é a retirada física dos vehículos da rúa, porque o contrato que existía coa empresa que se encargaba disto finalizou e está para licitar agora o novo contrato. Serán físicamente retirados da rúa os vehículos. Bueno, pois a ver se saen da rúa, porque tamén se fan as rúas máis bonitas cando non están con eses refugallos nas aceras e nas beiras rúas. Bueno, pois Iván Puentes, concelleiro de Parques, Xardíns e de Desenvolvemento Sostible, grazas por estar no Magazine unha semana máis. Gracias a vos.